Tras todos estes anos, e sobre todo tras as aprendizaxes da pandemia, o rural colócase como un espazo con aínda máis potencialidade para a vida e a dinamización comunitaria. Por este motivo, dende a escola promovemos Tecer Comunidade, que é unha xornada onde o tecido asociativo de Narón pode atoparse con outras persoas que lideran proxectos que están afincados no rural e que dinamizan o territorio. Coñecer como se crearon, como xerminou esa semente, como se desenvolveron, cales foron as súas dificultades e tamén os froitos. Os proxectos referentes que participaron desta xornada foron a Fundación Terra de Trasancos, a Asociación Ambiental Senda Nova, Outonía Cooperativa e a Ponte Farruca. As conclusións que sacamos destas xornadas, non pensando tanto na orixe dos proxectos como o desenvolvemento dos froitos, son que os proxectos nacen como resposta a necesidades colectivas, pero tamén por conexións emocionais co propio territorio. Precisan estar en conexión co seu territorio, pero tamén precisan apoio institucional, que se pode traducir tanto nas convocatorias públicas como na cesión de espazos ou na propia difusión da súa actividade. As principais dificultades teñen que ver coa falta de recursos e de visibilización, por iso é tan importante o apoio institucional que se solicita, que se pide. Por último, se pensamos nos froitos, algo do máis destacado polos proxectos é a creación de redes e vínculos que incluso derivan en novos proxectos. Ao final é ver que todo o traballo detrás do asociacionismo ten sentido.